dentro destas obras tan importantes daqui da travesía de Ribadeo, eu creo que a Rotonda é unha delas, é unha das máis importantes, onde a xente valora moito a eliminación destes perigos que había de cedas ao paso, de stops, e que, bueno, durante un mes estivemos traballando arreo para ver o resultado, e estivemos facendo unha serie de fotografías para que poidades ver como se foi transformando no período dun mes toda esta zona.